Pois, se pasamos dunha panorámica xeral a outra que pode ser máis sectorial cara ao eólico, ou non. Xavier Simón, boa tarde. A ver que reflexións tes despois de escoitar a Fernando para chegarnos a este impacto socioeconómico do modelo enerxético galego. Moi ben. Boa tarde a todos e a todas. Gracias primeiro ao Consello da Cultura Galega por ter pensado en min para participar nesta mesa e aos organizadores en concreto e a Ana, que foi quen me contactou. Moitas grazas e a María tamén, por suposto. Ben, debe ser a primeira vez na miña vida profesional que veño a un acto deste sin unha presentación, porque o formato que eu entendía non era a presentación, pero gustoume moito ver a presentación de Fernando pola cantidade de datos que incorporaba, polas fontes que utiliza, que as necesitamos coñecer, necesitamos argumentar, necesitamos construir a nosa narrativa a partir de datos, e aquí tomei unha serie de notas que van a ser moi interesantes para min. Quero facer unha pequena brincadeira que el non nomeou, que nas categorías de consumo eléctrico en Galicia aparecía unha categoría que eran os hippies. Bueno, pois quizáis é representativo, é un grupo representativo da nosa fisonomía social e colectiva. Bueno, brincadeiras á parte, eu, cando pensaba sobre esta mesa redonda, coas dúas preguntas que nos lanzaba a moderadora, dicía, non vou a falar de eólica, aínda que me pide que fale de eólica. Vou intentar contar dúas cousas moi simples e despois unha pequena reflexión sobre a eólica, porque é o que está na prensa todos os días, como comentaba antes con Xoán, antes de sentarme aquí. A ver, para min, eu son un economista ecolóxico, na miña facultade de económicas non hai moitos e nas facultades de economía de Galicia tampouco hai moitos, pero algúns hai. Un economista ecolóxico pois considera que para entender o modelo enerxético temos que ser capaces de observar e de analizar a relación entre o sistema económico, o sistema social e o sistema ambiental desde unha óptica distinta á convencional. Porque a óptica convencional, que a que alimenta as políticas, é unha óptica na que a economía explica o todo. Os sistemas ambientais e os sistemas sociais son parte da economía. De acordo? Esta perspectiva, se usamos esta perspectiva que é a dominante e utilizamos as varas de medir que nos dá, como son a eficiencia, como é o Produto Interior Bruto, pois como é a taxa de crecemento do PIB, seremos incapaces colectivamente e como especie de resolver os problemas radicais aos que nos enfrontamos na actualidade, que son dunha natureza social, pero tamén ambiental. De acordo? Entón, este é un cambio de paradigma, é un cambio que vai máis alá das políticas, de si as políticas son eficaces ou non o son. Que hai políticas que son moi eficaces para conseguir a transición verde, a transición enerxética verde, de acordo? Eu eso non o nego, obvio. Pero o colapso do sistema económico, o colapso do planeta Terra, e temos que falar con estas palabras, porque a urxencia climática e a urxencia ambiental é dunha evidencia tan clara que non podemos, ao menos eu ou nós que traballamos nunha universidade pública e non temos outra intención que contribuir, devolverlle á sociedade unha parte da nosa capacidade para sermos capaces colectivamente de tentar resolver ese problema. Entón, co actual modelo económico que mide todo a través do diñeiro e que capitaliza todo a través do diñeiro e que só ten en conta e que considera que nese proceso de capitalización no futuro van a vivir mellor que no presente e, polo tanto, as taxas de desconto sempre son positivas, nese contexto, ese contexto non é válido para enfrontar a destrucción dos océanos, a perda da biodiversidade, o incremento da temperatura media do planeta, etc. Necesitamos outra perspectiva. Entón, esta é a primeira reflexión que eu quería por aquí en riba da mesa. E non a quero compartirla con vos de xeito tremendista, senón desde unha perspectiva, digamos que realista
e no sentido de que é posible definir. Temos a tecnoloxía, temos os coñecementos para poder aplicar un modelo de relacións sociais entre nós mesmos e coas xeracións do futuro, que tamén as temos que ter en conta, e que eu dubido que vayan a ser máis ricos que nós, e que vayan a vivir mellor que nós. Eu dubido isto, sinceramente, a pesar de que recoñezo que a nosa xeración, na actualidade, vive mellor que as xeracións anteriores. Pero o cambio estrutural, o cambio ecosistémico provocado pola sociedade, pola economía e pola sociedade fosilista na que vivimos, lévame a pensar que lévanos a pensar a moitos e a moitas que no futuro as cousas serán dunha forma diferente. Por lo tanto, temos a tecnoloxía, temos os coñecementos e o único que necesitamos, que non é pouco, é a vontade de facelo, a vontade persoal e a vontade colectiva de facelo. E hai moitas experiencias onde se está facendo a pequena escala, se están tomando decisións neste sentido, no sentido de considerar que o sistema económico temos que arranxalo e temos que manexalo, e temos que ser eficientes, e temos que asignar eficientemente os nosos recursos, pero necesitamos algo máis que a toma de decisións económicas a través de criterios económicos, porque o que ocorre dentro do sistema económico está condicionado polo que ocorre fora del. E, polo tanto, necesitamos traer e sentar alrededor dunha mesa a científicos de outras disciplinas, manexar coñecemento máis alá do coñecemento disciplinario que temos as economistas, as políticas, as sociólogos, sociólogas, etc., ou as enxeñeiras. De acordo? O coñecemento disciplinario non é relevante. Isto xa hai anos que é un elemento común e nós chamaselle a ciencia posnormal. É unha ciencia, a ciencia posnormal é aquela na que nos enfrontamos a un montón de elementos de incertezas, porque non somos capaces de controlarlo todo dentro do noso modelo. O noso modelo non é capaz de explicar como van a evoluir, que vai a ocorrer cos cambios nas preferencias dos individuos, que vai a ocorrer cos cambios na tecnoloxía, que vai a ocorrer cos cambios ambientais. Temos incertezas, de acordo? E ante as incertezas non as podemos ocultar, temos que polas en riba da mesa e tratar de enfrentarnos a elas, non negalas, non manexalas, e tratar de reducir esas incertezas. Pero que, ademais de incertezas, e os economistas, os científicos sociais en xeral, traballamos bastante con incertezas, pero escapamos delas, non? Sobre todo a corriente dominante da economía escapa das incertezas, gustalle traballar con cuestións moi incertas, como se tuviéramos un tubo de ensaio no que parametrizamos todo e o controlamos. Bueno, pero que ao lado desas incertezas hai outro elemento fundamental que caracteriza o noso tempo e é o que está en xogo, é elevado. Non estamos a determinar se vamos a crecer 0,3 ou 0,4, vamos a crear 1.000 postos de traballo ou menos. As decisións son urxentes, hai decisións que son urxentes e o que está en xogo é elevado. É alto desde o punto de vista social. Por tanto, a confluencia deses dous elementos, das incertezas e do que nos xogamos, colócanos nun mundo onde os científicos e as científicas somos necesarios, pero non necesariamente os únicos que debemos participar, e moito menos cunha disciplina, cunha perspectiva disciplinaria. Benvidos os economistas, benvidas as economistas, pero temos que ir máis alá. Esa ciencia posnormal é a que nos pode axudar a tomar decisións sobre o noso modelo enerxético. Porque o noso modelo enerxético, e vou ir arrimándome ao modelo enerxético para falar do noso modelo enerxético, non con un soporte cuantitativo, como acaba de facer Fernando, brillantemente, pero sí engadindo algúns elementos. O noso sistema enerxético, el o mostraba claramente. O sea, temos unha alta dependencia enerxética. Non é que teñamos, é dicir, excepto 4 países no mundo, todos temos unha alta dependencia enerxética. O problema é que a dependencia enerxética é sobre os combustibles fóseis. Este é o verdadeiro problema, non é outro. E entón, xurde, lo mencionaba tamén, xurde a necesidade da transición enerxética. Vale? E creo que todos estamos a favor da transición enerxética, pero que a transición enerxética hai que adxetivala. Temos que adxetivala. Porque a transición enerxética parece que só é verde, só ten que ser verde.
Pero, ademais de verde, podemos porlle outros adxetivos, non? Entón, a transición enerxética até agora, e sobre todo desde a perspectiva do cumio da pirámide, é que o verde, se é verde, xa está, xa non temos que cuestionarnos nada máis, non? Entón, nós pensamos que a transición enerxética é verde, ten que ser verde, porque temos que sustituir os combustibles fósiles por uns combustibles alternativos, e nese sentido o avance da electrificación que el comentaba é imprescindible, pero ten que ser xusta. Ten que ser xusta. E ata agora, a transición enerxética non só neste país, non só no Estado español, sino no conxunto da Unión Europea, a pesar de Ursula von der Leyen, que eu sempre anomeo en positivo, pero hoxe non o podo facer porque estamos en campaña electoral e incluso me podes entender mal, non? Non vou votar á dereita, nin á extrema dereita, nin Deus me libre de tal cousa. Pero, digo, a pesar de Ursula von der Leyen e das chamadas que hai cara a esa transición enerxética verde e xusta, e hai un modelo derivado da Unión Europea, desa Comisión Europea, que é un modelo de participación, de apertura do modelo enerxético, do modelo eléctrico, perdón, ás comunidades, á cidadanía. A pesar de todo iso, a transición enerxética, e seguro que ela non lo vai a contar perfectamente, de xusto ten moi pouco, non? Entón, sobre isto, creo que non podemos cerrar os ollos. De acordo? Cando falamos do impacto socioeconómico, pois estamos a falar de si a transición enerxética é xusta ou non é xusta. Porque se non nos importase o nivel de xustiza enerxética, non formularíamos esta pregunta. Simplemente con producir kilovatios hora con CO2, con emisións de CO2 reducidas, estaríamos todos felices. E iso non nos pon felices. E hai comunidades locais no noso país, comunidades locais, homes e mulleres, gandeiros, pais e nais de familia, que nestes momentos están indo aos seus petos, aos seus orzamentos familiares, para pôr diñeiro enriba da mesa, para defenderse de unha transición enerxética verde. Isto é unha anomalía democrática na que estamos a vivir. Entón, isto significa moitas cousas e temos que ser capaces de entendela. Nos entendémola, María entenda, eu entendo, a Fernando entendo, pero quizáis que na ten que entender aínda non o entendeu. De acordo? Porque o problema que ten este modelo enerxético que se está desenvolvendo non son eses hippies que aparecían na túa presentación, non son os ecoloxistas, non son ningún outroísta, é a xente do común, son os veciños e veciñas que ven que é o que está vendo. E vamos a falar xa para terminar, quero ser curto, porque creo que no público hai persoas con moitas cousas que dicir e temos que deixar espazo para vos. Corroboro totalmente varios dos retos que comentaba Fernando sobre o impacto territorial. Pero antes, permitídeme unha reflexión adicional sobre o sector eólico, porque se non a digo, toupo. Eso que non teña pensado dicila, comentar nada do eólico, porque a idea que eu traía non era esa. Esta, fixaivos, aquí seguramente hai moitos que vivimos no rural, coñecemos o rural, sabemos, porque os que viven na cidade de Santiago ou ao lado de María Pita ou na Rúa do Príncipe en Vigo ou ao lado da Muralla en Lugo, ao mellor non son conscientes desto, pero que as enerxías renováveis póñense sempre no medio rural, sempre se instalan no medio rural. A min chamaba moita atención os datos de Fernando sobre o consumo enerxético no rural. Por suposto, eu teño fillos e cando eran pequenos, a porta da miña casa tiña que haber un taxi, que era eu, para movelos as actividades, non podían ir a pé a ningún sitio. Este é o mundo rural. Pero a cuestión non é esta. A cuestión é que as renováveis póñense no rural. E neses concellos onde vivimos cada un de nós, e falando de eólica nada máis, cantos parques eólicos coñecedes que estén agora, neste momento, right now, instalándose? Alguén coñece nos seus concellos, dos que estamos aquí, hai un parque eólico instalándose en construcción? Sí? Cual? Solo que está paralizado. Exacto, está paralizado. Algún máis? Non os hai, non os hai. Hai un boom eólico en Galicia
que non está traendo ningún impacto socioeconómico á cidadanía. Non hai industrias que se estén instalando a raíz dese boom eólico. Non hai investimentos como houbo na época de Fraga. Cuidado, non vou aquí a defender o modelo de Fraga, por suposto, pero é verdade que aquel modelo estaba asociado con plans industriais. E aquel modelo era un modelo que un modelo eólico é un modelo que tiña concorrencia competitiva, limitada, pero concorrencia competitiva entre os promotores. Agora non hai concorrencia competitiva. O modelo está absolutamente liberalizado e o primeiro que cheque e poña un puntito no mapa do Rexistro Eólico de Galicia consegue gañar miles de euros sen realizar ningún investimento. Esa é a razón fundamental da parálise do sector eólico. Non é a liberalización e a chegada aquí de dúcias, non de miles de megavatios, pero de dúcias e de centos de promotores caídos algúns caídos do ceo. Como caíron os beneficios do 21-22 para as eléctricas, que tamén podríamos falar desto. Entón, esa liberalización é consecuencia do modelo político que deseñou a Xunta. A Xunta ten que ser consciente disto. Se houvese mantido o modelo da concorrencia competitiva, pero liberalizouno totalmente. Entón, aquí, el e eu non competimos. Se eu chego antes que el non pode instalar. Se el chega antes que a min, eu non podo instalar. Esa é a realidade. Entón, sí, avanzan os anteproxectos, avanzan os proxectos, pero non hai investimentos. Porque, ademais, non hai investimentos comarcais, industriais, etc., tecnolóxicos. Porque, ademais, os propietarios e propietarias teñen que asinar documentos para eses parques eólicos, pero non reciben un can ata que o parque eólico comeza a xirar. Só hai que nos saibamos, só hai un promotor das dúcias de promotores que está pagando desde o principio. Por lo tanto, hai que ter en conta que o impacto socioeconómico da eólica nestes momentos está sendo moi pequeno, non porque este paralizado por os xuíces. Os xuíces aplican a lei. Está paralizado polo propio deseño e pola inseguridade xurídica que creou a Xunta de Galicia. Porque hai miles, din que 7.000, que 8.000, nos facemos un reconto e non somos capaces de decir cantos hai, miles de megavatios aí esperando, pero non se están construindo, porque ademais, el dicía antes, falaba da reactivación da demanda eléctrica, pero que se nos collemos a gráfica da demanda eléctrica en Galicia e en España, sabedes que pasa ca demanda eléctrica desde o 2007 a 2008? Que está caendo, que cae todos os anos, vale? Excepto un pequeno repunte que tuvo este último ano. Entón, esta é a realidade, non? E xa, para finalizar, tamén quero dicir outra cousa sobre o modelo eólico e os impactos socioeconómicos. Tamén hai que ter en conta que os parques eólicos ata o 2008, que foi ata o 2008, fixemos que falamos de hai 15 anos, 15 anos, 16 xa. Ata o 2008 instaláronse máis ou menos o 85% dos megavatios que hai instalados en Galicia. Quer dicir que nos últimos 15 anos, 16 anos, entre o 10 e o 15%. Ollo. Pero ese 85% de megavatios instaláronse nos cumis das montañas, preferentemente. Que pasa agora? Agora o que pasa é que os parques eólicos están entrando nas zonas gandeiras, nas zonas de poboamento. Por qué? Por qué? Pois porque a Xunta de Galicia modificou a lei, modificou o Plan Sectorial Eólico de Galicia a través dunha lei de acompañamento dos orzamentos da comunidade autónoma. E permite que todo o chan rústico de Galicia, que non teña protección ambiental, sexa apto, a través dun procedimento específico, pero sexa apto para parques eólicos. Entón, isto significa que as zonas, as ADES, as áreas de desenvolvemento eólico que estaban fixadas desde o 2002, deixan de ser o espazo onde se poden colocar e achéganse as zonas gandeiras. Entón, na comarca de Ordes, por exemplo, os aeroxeradores están, as vacas pasan ao lado dos aeroxeradores e as persoas tamén non están alá, lonxe, non? Bueno, isto tamén é importante telo en conta, non? O da exclusión dos competidores, etc. E xa para finalizar, a miña reflexión é a seguinte. Os meus retos, non?
O reto principal é que temos que cambiar os óculos, temos que cambiar os lentes cos que vemos o noso mundo, cos que vemos a transición enerxética. Vémola verde e está perfecto que sexa verde, pero non é suficiente con que sexa verde. Non nos satisface totalmente só con producir kilovatios hora libres de CO2. Necesitamos que esa transición sexa xusta. Ademais, para avaliar ese fenómeno, este fenómeno de transición, as variables vinculadas co sistema económico, ca contabilidade nacional, Produto Interior Bruto, etc., son inválidas. O Produto Interior Bruto non mide ben o noso benestar. Non mide ben o noso benestar, de acordo? Necesitamos outras. E, ademais, finalmente, é necesario que territorialicemos, necesario que atendamos. Por eso decía que concordo con moitas das conclusións que nos comentaba Fernando. É necesario territorializar a enerxía, pero é necesario territorializar a economía. Falamos de industrias de proximidade, ele falaba de industrias de proximidade, pois é necesario reconfigurar o sistema enerxético galego para darlle protagonismo ás comunidades locais e ás comunidades rurais que ata agora soportaron os perxuicios, pero non os beneficios. Eses datos, e xa finalizo, eses datos que el daba de como o rural proporcionalmente destina máis renda, unha proporción de renda maior ao consumo enerxético que as zonas urbanas, que os fogares urbanos. Tamén, por que ocorre isto? Polas razóns que el daba, pero tamén porque a renda media das zonas rurais é menor que a renda media urbana, de acordo? Entón, isto é un principio básico na economía, cando tes pouco diñeiro, as primeiras unidades destinadas ás necesidades máis básicas, non? É porcentaxe de renda. É porcentaxe de renda, sí, non lo dixen así. Bueno, sí, non sei. Trataba de decir así. É porcentaxe de renda. Claro que é porcentaxe de renda, pero fixemos unha cousa, ese dato non o ten, ou non o percibín, discúlpame, pero as zonas rurais consumen menos per cápita do que consumen as zonas urbanas. Entón, están contribuindo menos ao cambio climático, menos á perda de biodiversidade, menos á contaminación dos océanos, etc. Entón, esos datos existen, nos témolos e manexámolos e resaltámolos sempre. Entón, o reto é tratar de definir políticas que sexan xustas nesa medida e que quen máis está contribuindo ao cambio climático, á perda de biodiversidade e ao colapso planetario non son os habitantes do rural. Bueno, habería outras, pero que despois sairán, seguramente. Pois moitísimas grazas a Xavier Simón por estas reflexións tan interesantes e críticas, como debe teñen que ser.